O presidente do Goberno Galego Alberto Núñez Feijó avanzouose que a xunta destinará aproximadamente un terzo dos recursos do superávit de responsabilidade en garantir un mellor futuro dos nenos e da mocidade galega. Na rolda de prensa do Consello, Feijó subliñou deste xeito que o Goberno Galego xa está a traballar coa máxima dilixencia posible para poder poñer a disposición de Galicia o superávit do que dispón a comunidade. Nesta liña, e logo de precisar que nas próximas semanas se irá debullando con maior profusión as decisións, as medidas e os programas que permitan cumplir con estas prioridades, o responsable da Administración Autonómica referiuse nun primeiro termo ao paquete de medidas que se porán en marcha no eido da infancia e da mocidade. Por tanto, no Consello de Oxe, concretamos a primeira un terzo das medidas que vamos a adoptar, empezando polo principio, polos bebés e polos mozos e mozas, e adoptando estas sete decisións que acabo de trasladarles. Bono cuidado para os nenos e nenas que están enfermos nas súas casas e necesitan un cuidador. Sete escolas infantís con 400 novas plazas que teñen que estar funcionando este curso. Actuacións de equipamento e mellora en outras 100 escolas infantís para que estén listas neste curso. E comprometemos para o ano 2017 1.200 euros, 100 euros o mes para todos os bebés que nazan no próximo ano, poñer a punto máis de 370 colexios, con unha inxección de 20 millóns de euros nestos tres próximos meses para que estén a punto tanto en equipamento como en obras no inicio do curso escolar, afectando casi a 100.000 eh, alumnos, máis bolsas ou doble de bolsas de inglés, transporte gratuito para todos os menores de 18 anos nas liñas interurbanas nos ámbitos metropolitanos e iremos extendendo paulatinamente os concellos que aínda non están nessas eh, zonas metropolitanas de transporte, eh, máis axudas un total de 300 investigadores que se queden na comunidade autónoma. O presidente do Goberno Galego Alberto Núñez Feijó destacou tamén a aprobación do proxeto de modificación da Lei da Área Metropolitana de Vigo, un instrumento que, segundo afirmou, vai beneficiar aos cidadáns de Vigo e da súa área, con máis e mellores servizos, aforro de custes e maior facilidade para acceder a programas e asudas. Tamén coa posibilidade de facer unha planificación global do territorio e asumir novas competencias doutras administracións.